Benvidos a unha nova entrevista de Atlántico TV. Vos acompañanos Daniel Salgado, benvido. Hola. O novo director da ESAT, da Escola Superior de Arte Dramático de Galicia, que está aquí en Navia. Inicio de curso. Como foi este ano a matriculación na ESAT? Moi ben. Este ano tuvamos sempre... sempre tivemos cheo os dous grupos de interpretación, que suman 24 prazas, non temos máis, por lei non pode haber máis, 24 non, 28, perdón. Por primeira vez temos un grupo moi numeroso de escenografía, que para nós é un aldicio porque son uns estudos moi útiles, con unha empregabilidade moi alta, e tamén a matrícula habitual de dirección escénica e dramaturgia, que é tamén moi esencial porque forma as persoas que dirixirán e crearán proxectos e que escribirán textos teatrais e audiovisuais en Galicia. Iniciais unha nova etapa, este novo equipo directivo tras, creo que foron 8 anos con Roberto, non? 4 anos con Roberto. 4 anos con Roberto. Que novos retos vedes que tedes máis urxentes que facer na escola? A ver, os retos máis importantes son aqueles que nacen do feito de que se aprobou unha lei de ensinanzas artísticas superiores no ano 2024 e iso obriga-nos ao centro a cambiar. O noso status cambia necesariamente, tense que reformar toda a normativa de ensinanzas artísticas superiores, é dicir, conservatorios, escolas de deseño, escolas superiores de danza, ainda non existen en Galicia, pero hainas, e máis a Escola Superior de Arte Dramática. Entón, iso vai facer que cambien todos os plans de estudo, os itinerarios, o status do profesorado, vai nos permitir as escolas ofrecer másteres propios, que ata agora tiñamos que vincularnos ca algunha universidade ou algunha facultade para poder conveniar a un máster, e iso implica un traballo moi duro nos próximos anos, un traballo de estar pendentes e axudando e colaborando ca Consellería de Educación para xerar toda a normativa autonómica que se derivará da normativa que se aprobe en España, no Congreso. En que punto estades vos nesta mudanza de... Pois agora estamos á expectativa de que empece a xerarse a normativa en forma de reales decretos que xurda de Madrid. Ata agora sei moi pouco, van sair, se non me equivoco, uns 19 reales decretos nos próximos anos, están planificados, e a medida que vayan saindo, cada comunidade vai ter que elaborar unha normativa. Nos estamos preparándonos, vamos impulsar un programa de formación permanente do profesorado que durará 2 anos, esperemos que non lo aproben, eu creo que sí, para idear e facer propostas para novos plans de estudo. Iso para nós é un reto moi grande, porque implica mobilizar a todo o profesorado neste traballo. Somos a única escola de Galicia, ninguén máis que nos pode facer ou colaborar nesa legislación. Entón, é un reto que nos ilusiona porque, depende de nós o feito de modificar, de propor, de adaptar esta nova legislación estatal. O Conservatorio Superior xa ten un máster propio ao ver desta normativa. Vos pensades en ter algún? Xa vallades algunha posibilidade? Sí, o que pasa que ainda non se valorou, probable. O que pasa que ainda non se valorou cal será a orientación do máster. Xa houve conversas, xa hai ideas, pero depende tamén da configuración dos másteres a nivel estatal. Que quere dicir isto? Que escolas en toda España só hai 15, co cal os másteres teñen que ser suficientemente diferentes como para que non haxa unha competencia ou unha reduplicación. É dicir, se nós temos un máster, poño por caso, de teatro físico, non van a ofertar outros lugares do Estado, e ao revés. É dicir, se vemos que hai un nicho, digamos, que Galicia pode ocupar, pois así o faremos. Co cal ainda non o teremos decidido hasta dentro de uns aniños, non? A ver como se configura o marco estatal. Comentamos cando te dixeron poucos días despois que unha das prioridades desta nova etapa é cuidar un poquinho o tema do sector audiovisual que está en auxe en Galicia. Que medidas plantexades neste sentido? En primeiro lugar, é insistir na necesidade que eu creo que
é moi urxente da ampliación do noso centro, do edificio no cal estamos. Aínda non houve ninguna concreción por parte da Consellería e nos estaremos aí traballando con eles para ver se eles ven esa necesidade e esa posibilidade de facer. Houve un período de crise económica que durou, digamos, desde 2008-2010 até a actualidade. Entón, durante ese proceso, a Consellería non viu ou non tuvo recursos económicos suficientes como para afrontar a reforma e a ampliación dos nosos edificios. E cando estea, sí que nos iremos a traballar e a crear unha rama de audiovisual. É moi necesario, porque hai que entender que boa parte dos elencos de cinema, de televisión e de teatro de toda Galicia se nutren da nosa escola, e ao mesmo tempo o alumnado de interpretación ten no audiovisual unha saída laboral ás veces moito máis frutífera que a escénica, co cal non nos queda outra. Teremos que convertir a nosa escola, temos que crear platós, temos que crear lugares para grabacións, para ensaios, que agora non temos. Entendo que esta posibilidade crearía sinerxias coas escolas de audiovisual que hai na cidade, non? Sí, claro, bueno, teremos que telas en conta tamén, non? Pero nós tamén somos un centro pioneiro, único en Galicia, somos a referencia a nivel de ensino superior e temos que abandeirar esa formación, non nos queda outra. Non podemos deixar de lado unha realidade, que é a realidade do audiovisual. Aínda que somos unha escola que en orixe, as escolas de arte dramático sempre nutriron de profesionais o mundo da escena, a realidade actual cambiou. Agora actores e actrices conviven dunha maneira indistinta en ambos medios, co cal temos que atender a eles. E a Teatral Galega, como ves desa obra? Moi ben, eu creo que nunca houbo tanta variedade, tanta calidade, nunca existiu unha época como a que estamos vivindo de proxección exterior de obras e compañías de Galicia. Xa non falo, digamos, de Chévere, porque é toda unha institución, un premio nacional de teatro, unha compañía que non só é referente pola súa innovación escénica en Galicia, senón moitas outras compañías e creadores e creadoras. Fala de Marta Pazos, fala de Ana Vallés, de César Patiño, de moitas outras persoas. Por exemplo, a Panadería, que foi e é unha compañía importantísima que renovou a maneira de concibir un formato de compañía en Galicia, atendendo a problemáticas sociais moi vinculados ao mundo da muller, non? E que naceron da escola, non? Bueno, hai hoxe dramaturgos galegos que están creando pezas en galego que tamén se están representando fora, en castelán, en outras linguas. O sea que creo que na actualidade temos unha escena moi rica, moito, e moitas veces non somos moi conscientes dela, non? Porque as posibilidades económicas de Galicia non son moi bollantes, pero si é certo que o número de creadores e o número de artistas e sobre todo a formación que teñen, grazas, entre outros moitos lugares, pero sobre todo a nosa escola, pois é un fenómeno único, polo menos único na historia de Galicia. Xa para rematar, está xa como curando dese episodio que houve hai uns anos de unha investigación por acoso que finalmente se quedou co caso arquivado. Como está o ambiente na escola e que se está facendo para volver a normalizar todo o proceso? Como diste, foi un caso arquivado. Nós nese momento, non pudemos actuar porque era a xustiza que tiña que determinar. A xustiza falou e nós agora o que temos que facer e o que estamos facendo é facer un traballo de reeducación ou revisión de como damos clase, de como recibimos, de como queremos que se nos trate como alumnas e como alumnos, non? De revisar protocolos, de revisar maneiras de ensinar e de crear, non? Estamos todas as escolas de España nese traballo, porque este fenómeno de denuncias que existiu na nosa escola
deuse tamén en moitas outras, na maior parte das escolas de España. E isto, na maior parte delas non houve, digamos, un castigo penal, pero independentemente diso, o que sí é certo é que o alumnado necesita que sexa tratado de maneiras diferentes, de maneiras máis sanas, de maneiras máis igualitarias, máis inclusivas. Entón, pois, nós este ano vamos precisamente tamén a ter un proceso de formación dentro do centro para renovar a maneira de traballar, de crear, de ser artistas, non? Porque moitas veces o proceso de creación é un proceso de moita debilidade, de moita exposición. Moitas veces pois, non se trata a xente co agarimo e co cuidado que merece, non? Isto non somente pasa no mundo da arte, pasa no mundo das veces tamén do deporte, en certas disciplinas no que hai maneiras de tratar a xente que son moi bruscas, ou moi invasivas, ou moi controladoras, e iso ten que cambiar. Estamos nunha época que iso xa forma parte de prácticas que a sociedade non tolera. Pues quedamos con esa reflexión. Moitas gracias por vir ata aquí, Daniel. Bueno. Vemos na seguinte entrevista de Dende Couture.